María, Mariña e o Balón. Pois sí, Mariña e o Balón, a nova obra de Pareto Baruela, que é un autor catalán afincado aquí hai moitísimos anos, co cal escribe nas dúas linguas, e é, a verdad, que moi prolífico, escribindo para rapaces, e ten obras moi interesantes, e neste caso, pois un tema, eu diría que eso, que é especial, porque Mariña é unha rapaza que lle gusta moito xogar ao balón e escribir, xogar ao fútbol, Jordito, uh-huh. e escribir poesía. Entón, a poesía escribe todos os días. Pero, xogar pero o do fútbol teno aí un pouco tal, porque resulta que na súa clase, cando saen o recreo, os rapaces non lle deixan xogar, e entón ten medo de apuntarse a un equipo e que lle pase o mesmo que lle pasa que no colexo. No banquiño. Que non lle deixen claro, que xogar ou que a fagan claro. De menos, non? Uh-huh. Entón, ela o que intenta, bueno, pois, ela e as súas compañeiras de clase, que non todas queren xogar ao fútbol, pero axúdana, pois, bueno, idean aí unha cousa para poder... Digamos que cambiar de idea e decidirse por fin a xogar o fútbol. Entón, Pere, con esta historia ven a dicir que podes xogar a fútbol, escribir poesía, que non está reñido e que podemos interactuar o que queiras. É que simplemente poñerlle ganas. É que sempre te deixen, claro, porque claro, non pues, sempre pues de eso se trata, que se si non che deixan, facer o posible para conseguilo. Bueno, é un contiño pequeno, pero moi xitosiño, sí, para primeiros lectores. Non te, bueno, ainda vai tendo texto, pero sí, no, para primeiros pero lectores. Lese rapidiño e ademais ten ilustracións de Pablo Rosendo. Era o que che iba a comentar, que as ilustracións tamén son un pouco de cómic, pero moi, non, de como de banda deseñada, pero bueno, son tamén moi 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 particulares e bonitos, eh? Uh-huh. Hai que decir que é un conto pequeniño, pero moi moi xeitoso, así que xa saben, Mariña e o balón, que non só hai balón, tamén hai poesía.